A ordenanza de veladores estáse a cumprir de maneira positiva no Concello de Pontevedra. Nesta xornada, dende o Concello presentaron unha modificación puntual desta ordenanza. Tratase da ampliación dos horarios das terrazas nesta época estival. Sobre esta ampliación, ampliamos agora media hora máis de luns a xoves, é dicir, horario sería até as 2 da mañá, e de venres a domingo e víspera de feirado ampliamos sobre esa media hora outra media hora máis. Polo tanto, estaríamos dicindo que de venres a domingo e nas vísperas de feirado estaríamos falando dun límite de colocación dos veladores nas rúas até as 2:30. Unha ampliación que se desenvolverá ata o 2 de setembro e que conta co apoio e consenso de todos os sectores implicados, veciños, comerciantes e hostaleiros. E nada, decir que para nós é un gusto chegar a un acordo con que estemos todos de acordo. Tamén decir que non o dixo Anabel que isto vai a durar hasta o día 2 de setembro, vale? Por que o facemos así? Porque, despois tamén temos que compaxinar outros, empezamos nenos ás escolas e todo isto, entón, digamos que vai no tempo limitado. Dende a Asociación dos Hostaleiros da cidade agradecen a colaboración do Concello e sensibilidade por parte dos veciños de Pontevedra para aprobar esta ampliación de horarios no verán. Nos sentimos satisfechos que os veciños colaboren con nosotros, que non molestemos e que nos deixen traballar, ¿no? Sobre todo nesta época que é cando realmente podemos sacar maior rendimento aos negocios. Así que xa o saben, dende xa e ata o 2 de setembro as terrazas poderán desfrutar de media hora máis de servizo pola noite, ata as 2 da mañá de luns a xoves e ata as 2:30 de venres a domingos e vésperas de festivos.